Unha das noticias máis agardadas polo Concello de Cambados chegou hoxe a mañá. A Consellería de Sanidade anunciaba que o vindeiro venres a vila pasaría ao nivel medio de restriccións sanitarias. Un avance avalado polo Comité Clínico debido ao descenso dos casos activos e da incidencia acumulada no municipio. A verdade é que é unha moi boa noticia, non solamente para toda a hostelería, senón tamén para o comercio, para toda a veciñanza de Cambados, porque isto vai permitir que non solamente que nos poidamos mover pola área sanitaria, senón que agora, ao estar aberta, podemos movernos a calquera outro municipio que este en igual nivel, e sobre todo o que é máis importante, que outra xente de concellos próximos da comarca que poidan acudir a Cambados. A vila conta na actualidade con 32 casos activos. Dende o goberno local agardaban que este avance nas restriccións se houvese dado antes. A verdade é que o nivel de incidencia a 14, 7, 3 días en Cambados era inferior a eses 250 e polo tanto non entendíamos o porqué se seguía con este nivel de restricción alto e ademais o número de casos activos en Cambados foi progresivamente disminuindo nos últimos días, nas últimas semanas. Xa digo, non carecía de toda a explicación e de toda a xustificación que seguísemos a ter esas medidas tan restrictivas. Dende a vila consideran que a situación non é crítica, pero piden á veciñanza que manteñan todas as precaucións. Nós non decidimos cando se pode aperturar Cambados e cando se pode mellorar restriccións, a Xunta tampouco decide, quen o decide somos os cidadáns cumprindo as normas, non fumando nas terrazas, mantendo a distancia social e cumprindo as medidas preventivas do COVID. Por eso que nas nosas mans está que sigamos así e que poidamos visitar os familiares que están fora e podamos circular outros concellos. Por eso que o que temos que facer é asumir esas normas e cumprilas para seguir baixando os casos. A vila non descendía a este nivel de restriccións dende o pasado mes de novembro, coa excepción dos días 21 ou 25 de xaneiro. En canto aos casos activos, segundo indica a alcaldesa, estánse todos a recuperar nos seus domicilios.